Actualidade semanal en 140 segundos. Xacobeo. O presidente convidou aos galegos a participar na organización dun xacobeo de 5.000 días que permita amosar a mellor Galicia da nosa historia e destacou a necesidade de traballar xuntos para conseguir que o próximo ano santo teña un impacto económico ambicioso que concretou en 3 datos. O primeiro, un incremento do 0,9% no noso Produto Interior Bruto ata o ano 2022. O segundo, a creación de 11.500 postos de traballo a tempo completo. E o terceiro, que sexamos capaces de superar os 9,3 millóns de visitantes que tivemos no ano 2010. Consello. O Goberno galego aprobou a nova Axenda da Industria 4.0, coa que prevé crear máis de 13.000 empregos e mobilizar máis de 900 millóns de euros. Por outra banda, iniciou a tramitación da nova Lei de Acción Exterior e Cooperación e aprobou tamén que o Executivo galego se persone no proceso civil para a recuperación do Pazo de Meirás. O Consello da Xunta vende a aprobar esta mesma mañá a autorización aos servicios xurídicos do Goberno galego a personarse como parte no proceso civil iniciado pola Administración Xeral de Estado co obxectivo de reintegrar o Pazo de Meirás dentro dos bens de dominio público titularidade do patrimonio de todos. Sanidade. Feijóo avanzou que o novo plan de hospitalización a domicilio estará totalmente operativo no 2021, 2 anos antes do previsto, e dará cobertura a toda Galicia ao longo de todo o ano. Pasar do 75% do territorio atendido ao 100% do territorio atendido. E pasar de 5 días a semana a 7 días a semana. Actualidade. Pola súa banda, Miguel Tellado lamentou que as primeiras palabras de Gonzalo Caballero como deputado fosen para menosprezar ao presidente da Xunta e os expresidentes autonómicos de Castela e León e Asturias. O que lle queremos recomendar é a humildade. Humildade ao asumir o que será un dos seus primeiros cargos de representación política. E o segundo, que teña algo de respeto porque en sí ten dedicado a súa vida a pelexar pola súa comunidade e a traballar polos seus veciños.